Moi boa xente, que tal, como estamos? Benvidos a un novo vídeo, benvidos a un novo comentario sobre un cartel de festival que acaba de ser anunciado. Neste caso, fai escasas horas, está todavía fresquiño, recén saído do forno. Estou falando nada máis e nada menos que do Nachiños Fest, que acaba de confirmar a súa quinta edición, a cal terá lugar os próximos 16 e 17 de agosto. Un festival que estará ubicado no campo das Cabazas de Covas, en Ferrol, e contará ademais cunha zona de acampada cedida pola Asociación de Veciños de Covas, que estará a escasos metros da praia nunha ubicación totalmente inmellorable. O cartel que estades vendo agora mismo aquí en pantalla conta con grandes nomes da historia da música en España, con nomes que están petando agora e con artistas que pouco a pouco ides a ver en moitos festivales e ides a ver que se vai a falar moito deles. O gran cabeza de cartel, un dos grandes atractivos cos cales conta esta quinta edición, é o do grupo Pink Noise, que estarán celebrando o seu 20 aniversario cun disco que acaban de sacar fai escasos meses con colaboracións moi brutais. Pink Noise, eu creo que prácticamente todos coñecemos mínimo unha canción deles, todos os da miña xeración polo menos, os de 30, 20 e pico anos, 40 anos, xa sexa por series de televisión, polas radiofórmulas ou polo que sexa, todos escoitamos, xa digo, algo deles e seguro que vai a ser un dos grandes atractivos. Estarán acompañados nada máis e nada menos que por dous das agrupacións, por dous dos artistas máis tops que hai agora mismo en Galicia. Por un lado, Carlangas e los Cubatas, que estarán presentando as novas cancións do que será o seu novo disco, e por outro, Ortiga, que tamén está presentando cancións dunha nova etapa moito máis de cumbia, moito máis de baile. Dende Madrid chegarán outros dos atractivos desta nova edición, como é o grupo Black Panda, e dende Sevilla chegarán Caravana, un grupo no que personalmente teño moitas expectativas. As súas cancións, sobre todo unhas das últimas, estánme tocando a patata dunha forma que flipades, e vos animo a que vaiades rapidamente agora a Spotify e escoitalos, se non o coñecedes, para que saibades que ese vai a ser un dos concertos desta nova edición. Por outra banda, tamén estarán presentes Futuro Alcalde e Catuxa Salón en dúas actuacións, dous concertos que terán lugar grazas á colaboración de Vibramau e a Fundación Paideia Galiza, na que presentan novos valores da escena musical galega. O peche de ambas as dúas xornadas será a cargo de Souler e de Señora DJ, que con ambas sesións de pincha discos, ambas sesións poñendo auténticos temazos, porán, como digo, repetido, porán moito, porán moitísimo o broche de ouro a unha edición que promete e moito. Os abonos están á venta na web do festival en nachiñosfest.com a un precio de 40 euros. E ollo, a organización di que hai que estar atentos porque próximamente haberá moitas máis novidades. Que vos parece, xente, se o 16 e 17 estamos en Ferrol cantando e bailando con todos estes artistas? Vémonos no Nachiños Fest.